Boas tardes a todos e a todas. Antes de nada, queríamos agradecer o convite a participar neste cuarto seminario de Xornalismo Social e Cooperación Internacional de Agareso a Carme Novas, que nos invitou a participar para facer unha presentación dos estudos de comunicación dende a perspectiva de xénero, que é o noso tema de especialización. Eu son Yolanda Martínez Suárez, aquí te delo o meu mail, aquí abaixo, dalanjoeme@gmail.com, para calquer dúbida relacionada co tema da ponencia. Eu son licenciada en Comunicación na USC e doutora en Filosofía Política pola mesma casa e actualmente, debido á crise que está experimentando agora a España, que empurra a maioría das persoas, sobre todo no ámbito da academia e da investigación cara ao estranxeiro, pois estou traballando nunha pequena cidade do sur do Ecuador como docente e investigadora, concretamente na Universidade Técnica Particular de Loja. Boas tardes, eu son Sareta de Salvador Agra, licencieime tamén na USC pero en Filosofía, doutora en Filosofía en Semiótica e como Yolanda vos estou falando dende o sur do Ecuador. A idea é facer un breve percorrido sobre a interrelación comunicación e xénero e para iso a primeira parada histórica é Betty Friedan e a súa mística da feminidade de 1963. A estadounidense, nesta obra pioneira, foi unha das primeiras en sinalar que os medios de comunicación, ademais de reproducir, tamén construen a realidade, non? Na teoría da construcción social da realidade de Berger e Luckmann, ela engadiulle a perspectiva feminista ou de xénero e di, polo tanto, que os medios de comunicación están construindo e reproducindo os estereotipos tradicionais de muller e, polo tanto, deixan fora deste foro mediático a outras formas de ser mulleres, as mulleres migradas, as mulleres pobres, as mulleres vellas, etc. Esa invisibilidade ou silenciamento ao que se viron e se ven actualmente reducidas as mulleres foi un dos primeiros campos de batalla dos estudos de xénero e comunicación. Uns estudos de xénero e de comunicación que parten a partir dos anos 60 ata a actualidade e que intentaron loitar precisamente contra ese silenciamento. Unha tripartición propia do que serían os estudos dende eses anos 60 ata a actualidade podería ser atender a que nos anos 70 nacen os primeiros estudos de xénero e linguaxe, atendendo a interrelación xénero e linguaxe e sobre o fondo a pregunta de se existe ou non unha linguaxe propia de mulleres, que dá lugar estes estudos de xénero e linguaxe aos estudos propios da representación xa nos anos 80, onde se pon sobre o tapete a ausencia dese suxeito mulleres e, finalmente, xa na actualidade, os estudos da representación, pero xa no marco da comunicación online, a través dos chamados ciberfeminismos. Se comezamos pola primeira etapa que deseñamos, que serían os estudos de xénero e linguaxe, observamos que a orixe sería o feminismo norteamericano dos anos 70, que recuperou conceptos como o patriarcado e o xénero, e estos conceptos chegaron a Europa, onde protagonizaron un debate fundamental entre dúas correntes, o feminismo da igualdade e o feminismo da diferencia, que precisamente xorde este segundo da diferencia nos anos 70 por influencia directa deste feminismo norteamericano. A polaridade está na definición destes dous conceptos, do patriarcado e do xénero. O patriarcado é un concepto que non recoñece o feminismo a diferencia, é dicir, que non existe. Hai un texto fundacional da Librería de Mulleres de Milán do ano 94, no que se recolle como título La muerte ou el fin del patriarcado, non? É dicir, que consideran que non existe. Sen embargo, o feminismo da igualdade, ou tout court, tamén chamado feminismo ilustrado, que xa ten 3 séculos ás súas costas, non? Comeza na época da Ilustración, coa Revolución Francesa, o patriarcado é un concepto fundamental no que se basean para establecelo como o blanco das súas críticas e reivindicacións. Para o feminismo da igualdade, o patriarcado sería o conxunto de relacións xerárquicas, de interdependencia e solidaridade entre homes que tratan de excluir e oprimir as mulleres. Non? Isto sería a aproximación de Heidi Hartmann, pero está recollida, non? Por todo o feminismo da igualdade. Outro concepto chave é o concepto de xénero, este nace tamén por oposición a outro, que sería o concepto de sexo, e o xénero ven a ser, na definición de John Scott, os símbolos culturais, os conceptos normativos que definen as interpretacións dos significados deses símbolos, as institucións sociais e, en definitiva, esa identidade xenérica.
Os estudos de xénero e linguaxe xorden fundamentalmente no seno do feminismo da diferencia que teorizou o concepto da cultura especificamente feminina. Nace xustamente nun escenario italiano e nun escenario francés, e con dous nomes propios. No bando francés a filósofa Luciere Garay e no bando italiano a filósofa Luisa Muraro. Elas, en liñas resumidas e moi xerais, atenderon a linguaxe como constructora de identidade, denunciando o sexismo desa linguaxe, a vez que decían que non era un neutral e que tampouco era universal. E todo isto levou aos primeiros estudos da sociolingüística, conxugando ou vendo a linguaxe dende o punto de vista social, así como os estudos de comunicación, e todo isto dá paso ao que sería o segundo pilar desta historia, breve historia da interrelación comunicación e xénero, como ou son os estudos da representación. Os estudos de representación xorden nos anos 70, pero desenvolvense fundamentalmente nos anos 80, e a orixe é a corriente sociolingüística, onde podemos destacar fundamentalmente tres nomes, é dicir, tres nomes que estudan esa relación da linguaxe e o xénero levando a un estadio máis e centrándose xa na representación. A primeira é a semióloga italiana Patrizia Violi, que se ocupou de artellar no interior da linguaxe a diferencia sexual, non? Introducindo o suxeito feminino na teoría filosófico-lingüística. Por outra banda, temos as estadounidenses que sí que se enmarcan xa dentro da sociolingüística, Robin Lakoff por unha banda e Deborah Tannen pola outra, que tamén se ocuparon de establecer non a relación que ten o xénero dentro da linguaxe e a incidencia que isto ten nos medios de comunicación. Concretamente, Robin Lakoff, que é a autora de Lenguaje y el lugar de la mujer, donde está a célebre frase de lenguaje nos utiliza tanto como nosotros lo utilizamos a él, comezou a utilizar os medios de comunicación como fonte das súas análisis feministas da linguaxe, non? En tanto, os medios de comunicación conteñen a fala comunitaria dos espectadores que os len, non? Neste sentido, atenderon os estereotipos, non só os estereotipos que os medios de comunicación reproducen, senón aqueles que os medios de comunicación xeran. É dicir, basáronse na interrelación entre medios de comunicación e sociedade, ou como os medios de comunicación tamén socializan. É dicir, se centraron nos estudos de representación, vendo como esas representacións en última instancia invisibilizaban e excluían as mulleres, é dicir, as posicionaban, valga a redundancia, nunha posición de non suxeito. Todo isto deu lugar a que a partir dos anos 80, pero sobre todo que a partir do ano 1995, ano no que se celebrou en Beijing a quinta Conferencia Mundial das Mulleres, e que se xerou a plataforma de Beijing, se reivindicou que se incluíse a perspectiva de xénero dentro da comunicación. E para isto, por primeira vez, estableceuse como obxectivos específicos que, por unha banda, aumentase o acceso das mulleres aos medios de comunicación en tanto redactoras, en tanto persoal que traballaba nos propios medios, e, por outra banda, que a representación mudase. E para iso, que se fomentase unha imaxe equilibrada, non estereotipada, das mulleres que aparecen nos medios de comunicación. A consecuencia son unha manchea de análisis de contido dende diferentes perspectivas, non? Todas elas que entroncan os estudos de comunicación coa perspectiva de xénero. Por unha banda están a perspectiva do framing analysis, é unha teoría como a traducción do termo en inglés nos sinala, que se enfoca no marco, no encadre, e que, polo tanto, atende ás presencias e ás ausencias das mulleres nos medios, non? O que queda dentro do marco e o que queda fora. Outras aproximacións son a análise do discurso ou a análise crítica do discurso. Unha forma de resumir estes estudos de representación é que atenderon tanto as presenzas como as ausenzas, é dicir, analizaron tanto o que está incluído no texto como o que está excluído, ou dito con de Lauretes e a súa metáfora cinematográfica, o que está dentro do plano e o que queda fora do plano. É dicir, o que esa representación, a súa vez, omite, non? Todo isto analizado dende a teoría da construcción social da realidade, non? Que nace de Berger e Luhmann, ten unha importancia fundamental na construcción da realidade social
en tanto se entende que o que non sae nos medios de comunicación, xa ben entrado o século XXI, non existe, non? Polo tanto, esas ausencias das mulleres son tan perigosas ou máis que unha presencia negativa das mesmas, non? Como dicía Saleta. Este doble estudo deu lugar a algúns resultados. Entre eles, eses estudos de representación con perspectiva de xénero denunciaron, en primeiro lugar, unha sobrerepresentación do estereotipo de muller tradicional, a vez que tamén denunciaron unha infrarrepresentación ou invisibilización de outras formas de ser mulleres, por exemplo, o caso das mulleres migradas, maiores ou de diversidade funcional, entre moitas outras. Tamén criticaron, ou sea, se obtivo como resultado unha crítica da produción de violencia simbólica contra as mulleres recollida nos medios de comunicación. Por último, dentro deste breve percorrido histórico, cabería destacar, e por levar o estudo á actualidade, as representacións de xéneros na rede que nacen nos anos 90 e nacen a raíz da rede internet, que podería lerse, ou que neste sentido foi lida, dende dous polos. Un negativo. O aspecto negativo destaca que se están reproducindo as dicotomías entre elas a de público e privado, non? A descripción das mulleres, o espazo privado, e a descripción dos homes o espazo público, non? Por lo tanto, esa invisibilización unha vez máis das mulleres tamén na rede. Por outra banda, a esas novas formas de violencia simbólicas que aludiamos antes xa neste contexto online, e as chamadas brechas, non? A fenda de acceso e a fenda de uso, que como estuda, por exemplo, Cecilia Castaño dentro do contexto español, están marcando unha gran diferencia, non? De acceso das mulleres ás tecnoloxías e tamén diferentes os usos, marcada por esa historia patriarcal, non? Que segue ascribindo os homes as tecnoloxías e excluindo as mulleres deste foro, non? Por consideralo non tradicional. Pero certamente a rede internet tivo outra lectura, unha lectura en positivo, non? E é que pode ser lida como unha maneira de emanciparse, non? Na medida en que non só estamos representadas, sino que temos a posibilidade de autorrepresentarnos, é dicir, de participar dese espazo público que é a rede de internet. E podemos participar con novas formas de ser, e isto nos levaría a deconstruir a nosa propia identidade. Esta polaridade tivo o seu eco dentro do feminismo nas chamadas netópicas e as distópicas. As primeiras insistiron en que en realidade a rede o que reiteraba era a desigualdade offline reproducindo os roles e os estereotipos do mesmo modo ou incluso pior. E por outra parte, as netópicas viron unha apertura, unha posibilidade de acción que permitía producirse de outras formas posibles. Estaríamos falando dunha actualización desa dicotomía que estableceu Humberto Eco entre os apocalípticos e os integrados, se ben trasladado ao online e con perspectiva feminista. Isto sería o que é un percorrido moi básico sobre a interrelación comunicación e xénero, e agora pasamos ao que serían dous puntos de referencia cos que logo traballaremos na parte práctica que vos imos propoñer. Unha referencia literaria xa histórica sobre a invisibilización ou a ausencia das mulleres no espacio público, atopámola dentro do ensaio Un cuarto propio, escrito en 1929 por Virginia Woolf, na que esta escritora reproduce unha situación na que unha persoa lee o xornal e considera que se non coñecese a realidade directamente e só a tivese a través do medio de comunicación, pensaría que a realidade na que vive é moi diferente. É dicir, isto chamouse a alegoría do extraterrestre e utilizouse para dicir que pasa se unha persoa ao modo de Bienvenido Mr. Chance non coñece o mundo real e só pode coñecelo a través dos medios de comunicación, como sería o planeta Terra se viñese un marciano, collese o diario do día, por exemplo, La Voz, ou el periódico de Cataluña, ou El País, é dicir, calquer medio, se collese ese diario e o lese, como pensaría que é España, que tipo de poboación pensaría que existe, non? Vería que a poboación mayoritaria son homes, dunha certa clase social, religión, etc. Non? Polo tanto, a conclusión a que chega Virginia Woolf nun cuarto propio, non? É que
como di aquí no final desa cita que poden ler no PowerPoint, é que unha persoa que collera o periódico podería pensar, non, que, aínda con este testimonio desperdigado, Inglaterra atópase baixo un patriarcado, non? Isto é algo extensible ao resto das sociedades, e incluso á actualidade. Xunto con esta alegoría do extraterrestre, outra referencia que vos traemos é o informe Quién figura en las noticias, que é o proxecto de monitoreo global de medios, que nace en 1995 e se está levando a cabo cada 5 anos promocionado pola Asociación Mundial para a Comunicación Cristiana con colaboración con media de Sudáfrica e UNICEF da Federación Internacional de Xornalistas. Neste estudo collese un só día cada 5 anos e este día diferentes países participantes, actualmente están en torno aos 100 os que xa están participando, forman un equipo normalmente de profesores universitarios e xornalistas en exercicio que analizan todos os medios locais para ver como segue sendo a día de hoxe a representación das mulleres, polo tanto, as presencias, ausencias e a representación concreta. Se tomamos o último, que foi no 2010, a conclusión a que chegan é que o 24% das noticias, no 24% das noticias, as mulleres son as protagonistas, é dicir, son os suxeitos. Pero se facemos e miramos hacia atrás, o en 1995 foi un 17%, no 2000 foi 18% e no 2005 un 21%. Ben, estas dúas referencias, para que? Para que traballemos agora desta polaridade, a ausencia e a presencia, e para iso o que vos propoñemos é que busquedes nos xornais galegos e nas redes sociais, a través dos móviles e dos portátiles que aí teñades, analicedes a presenza e a ausencia, é dicir, as representacións, os estereotipos e roles de xénero. Para isto propoñémosvos que formedes equipos de 3 ou 4 persoas aproximadamente e que os vosos dispositivos busquedes o número de noticias nas que aparecen no día de hoxe mulleres e que tipo de mulleres e como están representadas, víctimas de violencia machista, presidentas de goberno, é dicir, que tipo de mulleres e como están presentadas, con que tipo de variables, non? A proposta é que traballedes agora niso e despois nos conectaremos vía Skype para debater sobre o voso traballo e tamén sobre esta mini presentación sobre a interrelación comunicación e xénero. Vos damos as grazas pola atención e nos vemos online a través do Skype. Veña, a traballar a ver cantas e como atopades as mulleres nos medios de comunicación e nas redes sociais. Moitas grazas.